Iniciamos o pleno ordinario de 27 de setembro de 2019. Na parte resolutiva, no punto primeiro, expediente de modificación de créditos número 4/2019. ¿Hai algunha observación? Pois o someto a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. No punto 2, expediente de suplemento de crédito número 1/2019 da Escola Universitaria de Enfermería. ¿Alguna observación? O someto a votación. ¿Votos a favor? Queda aprobado por 15 votos a favor e... sí, 15 a favor. Non, es que estaba contando porque me faltaba un. 11 abstencións. No punto 3 da orden do día, cambio de titularidade e posterior entrega ao Concello de Gondomar de dous treitos antigos de 110 e 60 metros, respectivamente da Estrada Peonil EP 2102, Nigrán Vincios. Alguna observación? Entendo que o aprobamos por unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. No punto 4 da orde do día, tamén un cambio de titularidade e posterior entrega ao Concello de Acañiza dun treito da Estrada Provincial EP 5001 a Franqueira Cebreiro. Alguna observación? Sí, tenga palabra. Ahora, bueno, muy buenos días. Lóxicamente vamos a votar a favor deste punto e do seguinte tamén, do 5, pero sí quería facer unha pequena observación porque, bueno, foi un tema que se iniciou sendo o alcalde, entón, como afecta ao meu concello, pois quería facer unha pequena observación. Isto faise, esa petición de mellora dos accesos a Franqueira, iníciase con unha reunión que mantiven por aquel momento responsable de carreteras, Uxío Benítez, donde se comprometeu a mellorar os accesos da Franqueira debido á necesidade que había pola gran afluencia de tráfico que ten o santuario. Se fai esa obra, era unha condición indispensable para poder facer esa cesión, e hai unha serie de deficiencias que se lle comunicaron xa tamén aos responsables das carreteras para que as arranxasen, e de momento ainda está sin arranxar. Entón, eu sí pediría que se arranxasen esas deficiencias, porque en algún caso incluso hai moitísima entrada de agua en alguna das vivendas, e que se mantivese o compromiso adquirido en aquel momento por Uxío Benítez, que decía que iba a seguir mellorando os accesos ao santuario, e espero que polo novo responsable ahora das estradas provinciais se manteña ese compromiso e se siga mellorando os accesos ao santuario da Franqueira. Nada máis. Sí, pero entonces sí que me gustaría tamén facer unha pequena apreciación no 5. Veña. Sigo. Sí. Vale. Eso sigue igual, pois, unha reunión mantida tamén no seu día con Uxío, e a cesión que se vai a tratar aquí é da entrada principal do pobo, da Rúa Silleda, donde se firmara un convenio para poder humanizar esa rúa, donde o Concello puño unha parte e outra parte puño a Diputación. A maiores se asfalta a carretera de Cañiza a Pousa, se invirten máis de 500.000 euros en esa reparación, e, sin embargo, na zona onde está o campo de fútbol hai unhas fochancas enormes que se reclamou moitísimas veces a súa reparación, e máis, incluso a directiva do equipo de fútbol chegou a presentar escritos nesta Diputación pedindo esa reparación, e me sorprende que despois de 500.000 euros para arranxar a carretera Cañiza-Pousa, despois de 160.000 euros para arranxar a entrada do pobo, pois non se arranxe un anaquiño que poden ser 100 ou 150 metros. Como presidenta, tengo obriga de coñecer todo eso, tamén o coñezo, e sabe vostede que non é de titularidade da Deputación de Pontevedra o treito do que vostede fala. Se contestou por escrito a esa asociación, tamén o Concello, pero en todo caso, como vostede o plantexa en bo tono, eu lle contesto no mesmo tono, lle volveremos a dar unha volta sempre que eso se xa competencia da Deputación de Pontevedra e dende o Concello, vostede mismo poida amosar que non é así. Polo tanto, se isto fora unha cuestión
que nos alude directamente a Deputación de Pontevedra, a igual que con vostede nos sentamos en moitas ocasións para falar das infraestructuras da Cañiza, que, por certo, se fixo un enorme esforzo inversor por parte desta Deputación no anterior mandato. Nos temos un modelo de actuación nas vías provinciais, un proxecto de mobilidade que se mantén inalterable en relación ao anterior mandato, porque é un modelo de goberno e non ten ninguna importancia quen sexa o responsable desa área, porque o modelo o mantemos, e o noso compromiso por ese modelo tamén, por lo tanto, pois o veremos, pero neste caso, nesta situación do campo de fútbol, sabe vostede perfectamente cal é a realidade, porque ademais ya contestamos por escrito. Sí, sí, pode respostarme porque estamos no turno de réplica. Sí. Si me dá a palabra, vale, entón, non dubido de que vostede coñeza ou pretenda coñecer todo o que se aquí se expón, pero o punto cero da carretera Cañiza-Pousa iníciase na rotonda onde está colocado o cruceiro e finaliza no cruce da Pousa, precisamente en Crecente. Todo o tramo que vai polo campo de fútbol é de titularidade provincial, porque nunca houve unha cesión que non fose a nin o Concello, nin a nadie. O único tramo que pode haber discrepancia de si é titularidade provincial ou non é o acceso da autovía. Aí tamén se quedara de facer un estudio para mellorar a seguridade vial de todos os peatóns que cruzan non só hacia o campo de fútbol, sino tamén hacia o cementerio, que tamén se nos dixo que se iba a facer un estudio. Eu, pois, oi, me congratulo que tamén que vostede siga dicindo que se vai a facer esas mesmas inversións que se estuveron facendo, que se van a facer máis. O que se pediría que non quede no caixón do olvido é que esas inversións que se iban a facer ou que se nos dixeron que se iban a facer como consecuencia desta cesión ao Concello que se manteñan e que se fagan, e, sobre todo, insisto, tanto do campo de fútbol como dos accesos a Franqueira. Ben, tomo nota de o que vostede di, lle fago unha reflexión. Certamente estaban bastante mal as infraestructuras provinciais. Houbo 40 anos para arranxalas, e tivemos que chegarnos para facelo. Non se preocupe vostede que seguiremos nesa liña de ter unha actuación equilibrada en no conxunto da provincia de Pontevedra, en todas as vías provinciais, nas da Cañiza tamén, pero certamente estaban nunha situación terrible, ¿verdad? E iso debe ser porque non se tomaran as decisións adecuadas. E eu xa sei que vostede seguro que considera que nos temos varitas máxicas, que somos magas e magos e que somos capaces de facer en 4 anos en o que non se fixo en 40, pero realmente é imposible. Facer en 4 anos o que non se fixo en 40 realmente é difícil, pero non se preocupe que eu personalmente, e está además ao seu lado o novo responsable da área de infraestructuras, tomamos nota desas reclamacións súas, que ten vostede todo o dereito a facelas, ademais, estudiaremos cada unha delas, e nada queda no caixón do olvido. Eso, yo aseguro, cousa distinta son os prazos de corto, de medio, no que se podan facer as cousas, pero no caixón do olvido non queda nada, non teña vostede ninguna preocupación por eso. Gracias. Vale, pois, dou, polo tanto, por aprobado por unanimidade estes dous puntos. O punto 6 da orden do día, adhesión da Deputación de Pontevedra ao itinerario cultural do Consello de Europa da Asociación Internacional Camiños de Arte Rupreste Prehistórico. Alguna observación? Señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Moi brevemente, era unha certa anomalía que, tendo o Museo de Pontevedra sendo un museo de referencia en arqueoloxía para toda a provincia, tendo uns fondos, non, de arte rupestre de épocas asociadas moi importantes, importantísimos, pois, que non estuvera neste, non, neste circuito, neste consello, non, do CARP, Camiños de Arte Rupestre e Prehistórico. O novo director do museo fixo a proposta, é algo francamente, bueno, como arte e investigación neste país, bueno, neste país en toda Europa, pero están así, creo que son 1000 euros por hora, non?
bastante inicial, a cuota inicial, pois non sei, son 650 euros ao ano, unha cousa así, non, as cifras que non, desde logo, non van a lanar a economía nin de museo, nin da na Diputación, e, bueno, creo que os beneficios, pois, ainda que sean máis ou menos especializados, creo que son evidentes, non? Gracias, señor Mosquera. Non habendo máis intervención... Señor Cubera, tenga... Moitas gracias e moi bos días. Eu, pois, alegrámonos que o señor Mosquera se alegrase de que na Comisión o Partido Popular votara a favor desta proposta. Non llevemos ningún inconvinte, todo o contrario. E o itinerario cultural do Consello Europeo de Arte Rupestre Prehistórico conta coa integración de máis de 150 países, polo cal, pois, que estea a Diputación de Pontevedra é algo positivo. Sen ir máis lexos, contamos na nosa provincia co Centro de Interpretación de Arte Rupestre de Campo Lameiro, un centro, sin dúbida, a potenciar por todos cun dos conxuntos de arte rupestre máis importantes. Ademais de que o Museo Provincial conta cun grande número de fondos arqueolóxicos, entre que se atopan pezas do meu propio concello, e que se remontan tamén as investigacións de Sobrino Buigas, Alfredo García Lén ou insignes pontevedreses como Filgueira Valverde, que fixeron que a nosa arte rupestre fora declarada ben de interese cultural. Aproveitamos esta intervención, ademais, para facer unha solicitude á Diputación en base a este punto, para que estudie un plan de actuación, que poida estudiar e crear un plan de actuación cos concellos e coas comunidades de montes para a conservación, o mantemento e a posta en valor dos conxuntos de petroglifos da provincia que ata agora non se veron beneficiados de ningunha actuación e que poidan contar coa colaboración dos concellos. E o deixamos como proposta e anunciamos que vamos a votar a favor como fixemos na comisión. Moitas gracias, señor vicepresidente. En todo caso, como presidenta da Deputación, señor Cubela, que a mí me encanta que vostedes fagan propostas, creo que o que ten que facer a oposición, me chama a atención que pidan isto a nós, cando sabe vostede que é unha competencia exclusivísima da Xunta de Galicia que non está investindo absolutamente nada neste eido e que realmente nos aquí tamén eu fago unha proposta in voce para que a Xunta de Galicia cumpra coas súas obrigas de mantemento do patrimonio e lle adique recursos, porque certamente esta provincia ten unha riqueza no eido de arte rupestre, de todo o que ten que ver co patrimonio arqueolóxico, que eu creo que ten unha enorme capacidade de futuro. En todo caso, eu lle recordo que sí, que hai recursos para poñer en marcha iniciativas de defensa e de mantemento do noso patrimonio. De feito, no anterior mandato, 400.000 euros, e que, polo tanto, si hai recursos na Deputación de Pontevedra e proxectos que no, a través dos cuales se poden presentar proxectos para traballar nese eido, que eu coincido con vostede que temos que manter, porque é un grande patrimonio que ademais ten unha enorme potencialidade tamén turística, e polo tanto coincidindo, sin embargo, creo que a reclamación se debería facer noutro eido, entre outras cousas, por unha cuestión de competencias. Pasamos, non, porque isto era o peche final da presidenta, non vamos a abrir, non ten a palabra, señor Cubela. Non, está votado xa a favor. Se eu falei despois da votación a favor por unanimidade. Non hai ilusión, señor Cubela, ningunha ilusión. Todo o contrario, eu estou a dicindo que eu coincido con vostede na reflexión, pero non quen ten que poñer os recursos para manter ese patrimonio, porque lle recordo que a Lei de Patrimonio dice con toda claridade quen é o responsable, con toda claridade, sin ninguna dúbida, ¿no? Simplemente é unha cuestión de análise que eu sumo a súa. No punto 7, moción do Grupo Provincial do Partido Socialista relativa ao recoñecemento do estado de emerxencia climática e a consecuente resolución de adopción de obxectivos xerais. Ten para a súa defensa a palabra a señora Lama Salgueiro Iria. Gracias, señora presidenta. Moi bons días a todas e a todos.
Falar do cambio climático non é falar dun asunto abstracto ou afastado no tempo, senón de algo que xa está a ter efectos concretos ao noso redor e que terá máis e máis no futuro. Fronte a esta emerxencia climática que é real e palpable, e tamén cruel porque xa está a ter efectos na saúde, non podemos quedar de brazos cruzados. Isto non é un asunto que afecte só a ONU, a Organización Mundial da Saúde ou aos gobernos nacionais que acoden aos cumios do clima. Todas as administracións, incluída a local, temos a obriga de actuar e contribuir á mobilización da cidadanía. É necesario un cambio de hábitos que vai dende unha ruptura nas pautas de consumo, a propia configuración da economía, pois ao igual que a perspectiva de xénero, a perspectiva ambiental debe impregnar todas as políticas públicas. Por este motivo, cómpre saudar como unha boa nova o envío á Comisión Europea do Plan Nacional Integrado de Enerxía e Clima, que establece a tránsito do noso país cara a unha economía completamente descarbonizada no ano 2050. Hoxe, na Diputación de Pontevedra, aprobamos unha moción de apoio á gran mobilización mundial que unhas 500 organizacións de todo o mundo convocaron para hoxe, venres, día 27. Unha mobilización que ten como símbolo a cabeza visible a unha muller moi noviña, con só 16 anos, que nos reta a tomar medidas e ten a carraxe de falar con valentía aos líderes mundiais que dan as costas a un problema xigantesco. E ten toda a razón, o cambio climático non é unha cousa abstracta. Segundo o investigador do CSIC de Vigo, oceanográfico e catedrático da Universidade de Santiago de Compostela, Antón Álvarez, aquí, no corazón das Rías Baixas, imos ter efectos devastadores dentro de moi poucos anos. O Grove pasará a ser unha illa, pois o crecemento do nivel do mar asolagará a praia da Calzada. Dende o ano 1950, a temperatura de auga aumentou un grado e xa non é raro ver como aparecen en costas galegas, especies de orixe tropical. Cada vez haberá máis. Hai expertos que tamén están a alentar da posible migración da sardiña, que abandonará as nosas costas buscando latitudes máis frías. A posible desaparición de centros de praias pola subida da auga acabará co marisqueo, causando un dano irreparable. Terá, ademais, efectos inmediatos sobre o turismo, como é obvio. A acidificación das auas afectará tamén a acuicultura, pois as especies cultivadas serán menos carnosas e farán fiar a súa supervivencia evolutiva ao engrosamento das conchas. Hai estudios que falan que o nivel de mar subiu 18 centímetros nos últimos 70 anos e alertan de que pode subir ata un metro nos próximos 100 anos se seguimos emitindo gases de efecto invernadero a este ritmo. Cada centímetro que o mar sobe desaparecerán moitos metros de praias e espacios ecolóxicos de alto valor na costa. Esta mesma semana, os xornais recollen o cambio de comportamento das augas no estuario do río Miño, onde están caendo árbores centenarias polo efecto erosivo das correntas. O aumento da temperatura e o incremento de sequedade mental terán máis efectos nocivos para o cambio e para o monte galego, favorecendo cada vez máis as especies invasoras e perxudicando as autóctonas. A Axencia Galega de Medio Ambiente calcula que falecerá pola contaminación 500.000 de persoas en Europa. A Organización Mundial da Saúde estima o falecemento a nivel mundial de 7.000.000 de persoas. A contaminación provocará 15 veces máis mortes que os accidentes de tráfico. E os que morren non son os nenos e as persoas maiores. Outros dos grandes cambios do problema é o plástico. 1.000.000.000 de obxetos plásticos chegarán ao océano antes do ano 2020. Cada ano, a ritmo de vertido de lixo de plásticos nos mares ascende a 9.000.000 de toneladas. Esta mesma semana, a prensa dá conta dunha campaña de limpeza para retirar o lixo de plástico que acumula nunha paraxe das máis fermosas da nosa provincia, no Parque Natural das Illas Cías. No ano 2050, segundo a Fundación Ellen MacArthur, os océanos contarán con máis plásticos que peixes. Os peixes que quedan comerán pequenas porción de plásticos que pasarán á cadea alimentaria, chegando así a afectar a saúde humana. Temos moitos retos medioambientais arriba da mesa e todos urxentes, e por iso esta Diputación, dende o eido local, declarou a transición ecolóxica para o medio ambiente como un dos grandes vectores guías da política provincial. Non podemos permitirnos a soberbia inconsciente de permanecer alleos ao problema que nos afecta a todas e a todos e que afectará moitísimos máis a nosos fillos e as nosas fillas. Por este motivo, apoiamos a convocatoria mundial de emerxencia climática sumándonos a todas as movilizacións que se celebren hoxe. Gracias, señora Lamas. ¿Alguna intervención máis? Señor Mosquera, tenga a palabra. Gracias, señora presidenta. Ben, é evidente que a Terra, o noso planeta, ten os seus ciclos, que ainda non coñecemos
especialmente ben, fanse predicións e demais. É evidente que estamos nun momento de crecimento de temperaturas, desde hai máis ou menos 70 anos, dos anos 50. É evidente que a acción humana sobre o planeta ten consecuencias. Ben, nós non queremos entrar nesa relación causa-efecto, porque non creo que haxa que demostrar nada para ser prudentes. Explícome. Se un di que sube a temperatura polas emisións de CO2, bueno, igual dentro de uns anos demostras o contrario. O certo é que sube a temperatura. É o certo que a acción humana está cambiando a planeta. Vale. Pasou, por exemplo, co famoso ozono, a capa do ozono, que evidentemente na Antártida ou no sur, ou no cono sur de Sudamérica, non podía ser polas emisións no hemisferio norte, polos alixios que imposibilitan ese intercambio. Eran unhas erupcións solares. Vale, entón, non hai que demostrar nada, non fai falta, non creo que teña interés, senón usar o principio de prudencia. Somos os humanos capaces de elaborar unha economía e unha actividade humana máis respetuosa? Sí, pois fagámoslo. Pois fagámoslo. Ben. E tomemos medidas, cada un no seu ámbito, que sexan realmente, pois eso, efectivas e usen, repito, o principio de prudencia. Non creo que faga falta demostrar que tirar basura ao mar pode ser un desastre. Non hai que demostrar nada, non se debe tirar, punto. Punto. Porque ahora igual non sabemos, pero mañán sabemos que foi un desastre. O sea, punto. Ben. Entón, creemos que a situación é delicada. Vamos a ver como evoluciona. Non nos refugiemos na esperanza de decir, bueno, a mí non me vai afectar, porque dentro de 100 anos malo será que ningún de nós este aquí. Non. E actuemos de maneira clara e definida dentro das posibilidades. Eu creo que sea filosofía, de feito, que estamos aplicando nesta diputación e incluso en outros sitios, non? Porque, por exemplo, compostar todos os residuos da provincia suporía unha auténtica barbaridade de toneladas de CO2 que se evitarían emitir á atmosfera. Baixa como un 55% de emisión dos residuos entre transportalos e queimalos en Sogama ou compostalos, por exemplo. Ou, pois, intentar ter os nosos montes hasta onde sea posible, en o mellor estado posible, para evitar incendios e para que esas masas reciclen o CO2, porque nos olvidemos, o problema do exceso non é o CO2, o CO2 é imprescindible para a vida, radicalmente imprescindible. Outra cousa é un exceso disparatado que poida crear problemas que é o que temos nestes momentos. Obviamente, sin CO2 non habría vegetación, non se facía función clorofílica, o sea, que non viviríamos, evidentemente. Non? Senón, tratase de reducirlo a límites compatibles coa boa saúde do planeta. Non? E, bueno, incluso optar das zonas máis habitadas, intentar reducir os ruídos e a contaminación por gases de efecto invernadoiro do tráfico, creo que tamén é unha iniciativa que está, digamos, demostrando que aquel famoso dito, adiós rogando e con el mazo dando, porque por rogar moito, igual non logramos facer nada. Señor Mosquera. Señor Cubera, ten a palabra. Ben, dende o Partido Popular somos totalmente conscientes da necesidade de loitar e frear os efectos do cambio climático. Penso que está toda a sociedade e nesta casa pois hoxe vamos a sacar adiante unha moción por unanimidade. As últimas mensaxes emitidas pola comunidade científica falan da necesidade de acelerar o proceso de transformación de todos os ámbitos da sociedade para acadar un planeta baixo en emisións de gases de efecto invernadoiro. A día de hoxe, frear o cambio climático debe ser unha prioridade. É un desafío global e que precisa dunha resposta global e tamén de actuacións a nivel local.
Estamos próximos a unha situación de non retorno que precisa de medidas urxentes, entre elas de concienciación e de educación, de cambio de mentalidades, de cambio de hábitos e de educación medioambiental. Por iso, cada paso que se dé en reverter esta situación será fundamental. Neste compromiso debemos estar todos e así, pois, dende o Partido Popular votaremos a favor desta moción. Gracias, señor Cubela. Queda, polo tanto, aprobada pola unanimidade da corporación. Pasamos ao punto 8, moción do Grupo Provincial do Partido Popular, relativa a adopción de medidas para controlar a poboación de Xabaril. Tenga a palabra. Esto como un xogo, non, agora vou a darche para que teña palabra. Agora sí, tenga a palabra para a defensa da moción. Bueno, gracias, presidenta, moi bons días a todos. En relación ca moción obxeto de debate na que se propón a adopción de medidas para controlar a poboación do Xabaril, pois desde o Grupo Provincial do Partido Popular queremos ou temos a ben realizar unha serie de consideracións. A primeira dela, pois, é que a problemática do Xabaril non pode ser un tema de liorta política. A segunda consideración, pois, é que debemos ter claro cal é o obxectivo. O obxectivo non é outro que a especie, pois, que poida seguir existindo, pero tratando de que en determinados puntos se poida controlar unha posible sobrepoboación eliminando ou minimizando os danos que esta poida ocasionar. E terceira consideración, pois, é que o tema da sobrepoboación e a presencia do Xabaril fora do seu hábitat natural, pois, require solucións xerais. Require solucións xerais e non puntuais ou meramente paliativas. Porque o do Xabaril é un problema transversal a todo o país. Si, é certo que está máis concentrado na zona norte de España, pero xa digo, é un problema transversal a todo o país, a todas as administracións e a varios eidos. E non é un problema de determinados concellos da provincia, non é un problema de Galicia, é un problema a nivel nacional. Por elo, pois, teñen que darse solucións globais, teñen que darse solucións de Estado e, por suposto, que se require a colaboración responsable de todos. Hai que ser conscientes de que a sobrepoboación do Xabaril, pois, está xerando un problema en 4 vertentes: a gandeiría, a agricultura e a viticultura. Creo que nada hai que decir dos danos que se están producindo nas plantacións co prexuicio económico que iso conleva, na seguridade viaria, o número de accidentes sigue incrementándose nunhas porcentaxes moi preocupantes, na seguridade cidadá, outra vertente na que vemos como os xabarins pois están cada vez máis preto das cidades e non nas cidades co risco de ataques ás persoas. E logo unha cuestión moi importante e moi delicada, que é en tema sanitario. Hai que darse conta que son varios os países europeos donde a peste porcina africana pois fixo acto de presencia, ten en alerta máxima a outros países. Aquí hai que pensar que a nosa provincia a aparición dun brote de virus de peste porcina africana pois sería un auténtico desastre. Pois pensen que son numerosas as explotacións que hai de porcino e lo podía levar unha perda importante no sector. Realizando estas consideracións, bueno, dando por sentado que todos leron esta extensa moción, pois non vou enumerar todas as medidas que propoñemos, pero sí incidir naquelas polas que pasa o noso parecer e a solución ao problema. A primeira delas, pois, é a declaración de praga e a elaboración dun censo riguroso. Ambas, pois, son competencias directas e ineludibles do Estado e dos Ministerios de Agricultura e Medio Ambiente. A segunda, pois, a elaboración dun plan estatal de xestión do Xabaril, no que os ministerios pois teñen que actuar de xeito coordinado coas comunidades. Outra das posibles solucións, pois, sin lugar a dúbida, é o deseño dun protocolo de actuacións con Portugal. Un protocolo, pois, que, lóxicamente, ten que estar entre dous estados. E, como decía, este é un problema de todos. A Xunta tamén ten que ter competencias, non? Temos claro que a Xunta tamén ten que dinamizar a concesión de batidas con celeridade e, pois, tamén teria que declarar a emerxencia cinexética e sanitaria de xeito temporal, como se fixo en Andalucía.
aquí, pois, nesta moción, o que facemos non é outra cousa que poñerlle deberes a todos, porque, repito, non é unha cuestión que se localiza, que se circunscribe o ámbito dunha sola administración, e xa digo, aquí isto é un problema nacional para o que hai que dar solucións globais e de Estado, e, polo tanto, pois, é por elo polo que pedimos o voto a favor do resto dos grupos. Sí, grazas. Creo que hai unha emenda, non? Unha emenda do PSOE que, vamos, gustaría que as puxera, que se acepta, non acepta, como é para antes de pasar a intervir. O Grupo Socialista non ten remitido unha copia da emenda aos grupos políticos? Non a teñen. Pois, eso sería fundamental, non? Que a tiveran para... Entón, se non lles importa a orden de intervención, se de menor, bueno, o grupo proponente primeiro, de menor a maior, que se faga unha copia e que se lle reparta tanto ao BNG como ao Partido Popular, pero se lles parece, lle damos a palabra ao señor Fon para que a vaya explicando esa enmenda e logo, pois, o señor Mosquera poida intervir, porque dificilmente se pode intervir se non se coñece de que estamos a debatir, ademais de a moción que vostedes presenta. ¿Lles parece ben? ¿Está de acordo, señor Cubela, que fagamos así? Pois, señor Fon, doulle a usted a palabra e, por favor, que lle fagan entrega dunha copia aos grupos da corporación. Muchísimas gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Lamento que no tengan este escrito que se va a entregar ahora, porque ciertamente es una enmienda, y es una enmienda de sustitución, porque entendemos que liorta política nunca puede ser el tema de las competencias. Nosotros, señoras y señores diputados del Partido Popular, esta moción muestra claramente el modus operandi que tiene su partido. Las competencias las tiene la Xunta de Galicia, no lo digo yo. Lo dice la Constitución y lo dice el Estatuto de Autonomía. Y tienen las competencias porque tienen todos los recursos del Estado para hacer frente a esas competencias. Y lo primero que aquí hay que reconocer es que no se ha actuado. Y no se ha actuado desde hace años desde la comunidad autónoma, es decir, desde el Gobierno de la Xunta de Galicia. Por lo tanto, esto es una posición de partido, es una posición de intentar echar la culpa a otras administraciones, y además no solo es este caso, señor López, no solo es el caso del jabalí, sino también es el tema de la problemática de la velutina, en la que el Partido Popular ya ha anunciado otra PNL. Sinceramente, el problema es de todos, pero ustedes no lo han entendido y no lo asumen. Y lo primero que hay que asumir es sus competencias. Y creo que el reciente debate de Estado de la autonomía ha dejado claro que el presidente de la Xunta, Núñez Feijóo, está vacío de proyectos. Ha quedado claro que allí donde tiene competencias no hay soluciones. Por lo tanto, aquí hay un tema fundamental, y es que sobre el problema hay que escuchar al sector. Y ya anticipo que la enmienda de sustitución que nosotros hemos presentado no es ni siquiera la de este partido, es la del sector, la que entiende que se debe de actuar y quién debe de actuar. Porque, de verdad, con la moción que ustedes han presentado, no han hecho eso que nosotros sí, que es hablar con el sector, y que, por lo tanto, aquí lo único que se recogen son los intereses partidistas. En esta moción está, insisto, la posición del sector, y es la voz del mundo rural que está sufriendo este problema del jabalí. Por lo tanto, ya anuncio y pido que lean con detenimiento nuestra enmienda, porque nosotros estamos a favor de solucionar este problema, pero en el contexto de la moción de sustitución que planteamos, no en la de ustedes. Y creo que deberían de aceptar la que nosotros hemos presentado, pero desde luego bien entendido de que si nos vemos obligados a votar en contra porque no se acepta la enmienda de sustitución que hemos presentado, en nuestra enmienda hay toda una serie de actuaciones que avalan
las competencias de la Xunta de Galicia y también hablamos del Estado, efectivamente. Sinceramente, y lo lamentamos con relación a esta cuestión, están ustedes en campaña. Y en todo caso, el eslogan lo pondría yo diciendo que la culpa es de Madrid desde hace un año y poco, porque son 10 años de gobierno de Núñez Feijóo sin abordar este problema. Yo quiero que se nos diga aquí qué ha hecho el Gobierno de Galicia para solucionar este problema. Muy al contrario, se ha agravado desde el inicio. Por lo tanto, el problema del jabalí y de la fauna silvestre es una competencia exclusiva de la Xunta de Galicia. Artículo 149 y 148 de la Constitución española. Pero es que en el Estatuto de Autonomía, en el artículo 30, también se recoge que la competencia es del Gobierno de la Xunta de Galicia sobre la agricultura e a gandería, así como a xestión dos montes o medio ambiente no marco da legislación básica estatal. Hay una legislación básica estatal, pero el desarrollo es Estatuto de Autonomía. Y tampoco lo digo yo, la Ley 5/2019 del Parlamento de Galicia de hace 3 semanas, ley de Patrimonio Natural y de Biodiversidad de Galicia, así lo dice. Por lo tanto, estamos hablando y en referencia a una ley que ha aprobado el presidente y que ha aprobado el Parlamento de Galicia hace escasamente 3 semanas. Por lo tanto, esto es ciertamente lo importante. Lo que ocurre es que las contradicciones son impresionantes, porque se habla de un plan, de un protocolo, y se dice que la Xunta también. Pero si es que la Xunta ya abordó teóricamente, y digo teóricamente porque no desarrolló absolutamente nada, en el 2014, que anunció la elaboración de un plan de gestión, en aquel momento por la exdirectora Xeral de Conservación de la Naturaleza, doña Verónica Tellado, y se publicó oficialmente. Por lo tanto, vayamos a la competencia y es claramente del Gobierno gallego. Gracias. Gracias, señor Fon. Señor Mosquera, si quiere a palabra, atenga usted. Sí, no sei que van a facer coa emenda, bueno, pero bueno. A ver, o problema do xabarín é grave. Falase de cultivos, falase de, bueno, de todas esas cuestións que falan os proponentes, pero nas cidades hai tempo que os hai. En Pontevedra, a primeira vez que se detectaron, debe ser no 2007, por aí, e hai uns episodios, pois, 5, 15, 2, 8, 20, o ano, de xabarins que pasan. Como son nocturnos, e se poden ser discretos, pois a veces non se ven, pero tense detectado por parte da policía ou por parte de xente. En Vila García ten entrado diante da casa, etc. Está aí, un problema que está aí. Pero, exactamente, traer aquí a esta Diputación unha moción, cando eu leína, a emenda, mas non pude lela, porque operei moi luz da vista e teño dificultades para ler a letra miúda, que se me están pasando, pero non pude facer eso. O médico proibeume ler, é moito máis letra miúda, entón non tuve tempo. Pero a moción sí, xa lera antes, entón resulta que non ten nada que ver ca Diputación, para nada, para empezar, nada, absolutamente nada. Non se cita en ningún momento, nin ten nada que ver. Xa, bueno, pois é unha preocupación xeral, que, bueno, non está mal falada. Ah, pero eu creo que nesas, non sei se eran 200, 2000 ou 200.000 propostas que fixo o presidente da Xunta no discurso do Estado de Autonomía ou da Nación que echábamos nos, creo que nin o citou nin o sola vez tampouco. Dixo, bah, non debe ser un problema tan grave. Entón, aún xa empezan a entrar dúbidas. Entón, o Grupo Provincial do Partido Popular presenta isto porque en Madrid non pode presentar ou porque en Santiago non lle fan caso. Que... isto é un debate para estar ou ben no Parlamento Galego ou no do Estado. Ou no do Estado. É evidente. Entón, nos fan aquí exprimir os miolos, e xigo, habitualmente fago, pero neste caso non puden ler os estatutos, parece que fón os leo, ou os dixeron, ler estatuto, que é a competencia, que non é como se interpreta. De verdade, parece un pouquinho excesivo, parece un pouco fora de lugar. Non habrá cousas, competencias ou preocupacións xerais nin que a Diputación teña algo que facer para traer cousas aquí.
É francamente, vamos, extraño, extrañoume moitísimo, non? Entonces, posicionarse sobre isto, hai un problema, claro que hai. Entonces, entramos en de expertos constitucionalistas, e máis de estatutos, non? O sea, a ver quen ten a competencia, quen non a ten, quen a deixa ter e demais. Hombre, eu sempre tiña entendido que nestas cousas o tiña a Xunta, pero bueno, o gordo tiña a Xunta, entón fan ustedes un salto de como é algo que afecta, sí, claro, é a policía dos ríos, hai ríos en todo o Estado, hasta en Canarias ten algún. Entonces, como hai ríos en todo o Estado, pues ten que ser o Estado que vote mandeles. As autonomías non pintan nada logo nos ríos. Como hai xabaríns en gran parte do Estado, pues as autonomías non pinta nada. Home, non me parece un razonamento moi preciso ni moi potente. Como hai educación en todo o Estado, pues entón en educación o único que pinta é o Estado. A Xunta non ten nada que dicirme. É un argumento. Así pegan un salto que ao final sale unha cousa moi rara, non? Extremamente rara. Entón, se mantén tal como está, venos a obligar, eu prefería que retirara. Xa debatimos, retirámola, e non votamos. Falouse do xabarín e xa está. Ora, se nos obliga a votar, que resulta que nos diriximos noso Estado cando están en eleccións, parece que non teñe ninguna esperanza de ganar as eleccións, parece, porque senón non faría. Diría, no programa levamos a cando gobernemos, ras, vamos a arreglar, e xa está, e non nos traen a moción aquí. Parece claro, non? Entón, eu nos diría que retirara, punto, falouse disto, estamos todos moi preocupados, e impulsamos que se adoten as medidas que mellor sexan para resolvelo. E acabamos. Senón, vamos obligar a votar en contra, porque quen somos nós para dirixirnos ao Estado cando hai unhas forzas políticas que aparte aspiran a gobernar que cando nas próximas eleccións van nos a resolver o problema. Señor Mosquera, turno de réplicas. Partido Popular vai intervir. Ten a palabra. Ben, non sei se, señor secretario, isto se pode admitir o que a enmenda. Podes admitir, non? Vale, pero preguntaba simplemente. Tedes que entender que, ademais, non é unha enmenda que se lee nun minuto. Por lo tanto, si houberamos agradecido que se nos houbera presentado que cantelación suficiente e non vamos, pois, non vamos a aceptarla. Por todas as cuestións que se plantexan. Eu, cando falan de que representan o sector, pois, mire, eu, se o Sindicato Unións Agrarias representa o sector, pois aquí hai moito máis que é un sindicato agrario. Aquí hai colectivos de moita diversa naturaleza e índole, e, sobre todo, unha cuestión importante, que nós non vamos a entrar, que é o tema da liorta política. O xabaril, eu manifestamos desde o inicio, non vai ser unha liorta política. Entendemos que é un tema global de todos. E vostedes, bueno, pois ao mellor eu entendo que é moi extensa a moción e se perderon alguna parte, pero volvan a lela. É dicir, hai solicitudes á Xunta de Galicia. É dicir, non se pode dicir que, oye, mira, están vostedes en solo tirando os tiros para outro lado. Non, aquí trátase de deberes para todos. E cando digo deberes para todos, tamén as administracións locais e provinciais tamén temos os nosos deberes, porque, oye, nas estradas provinciais e nas locais tamén hai pasos de fauna aos cales, pois ao mellor temos moito que facer. E xa digo, solitaria a Xunta de Galicia, oye, solicitámoslle colaboración para elaborar un censo. Un censo non se pode manter con carácter autonómico. Que pasa con, por exemplo, no caso de Galicia, con Castela, León e Asturias? O fluxo de xabarís entre as dúas comunidades é moi importante. É dicir, o tema de alianzas con outras comunidades. A peste porcina, o primeiro brote que houve en España, entrou por Portugal. E pensen que houve 40 anos se precisaron para erradicalo. Por lo tanto, é un tema super serio. E logo, bueno, pues, modificar a lei da caza, temas de consumo, medidas de sanitaria de control no sector porcino, eso é todo o que plantexamos nesta moción para a Xunta de Galicia. Por lo tanto, bueno, entendo que ustedes é un discurso tamén de, non cabe a menor duda, electoral, do cal nos probamos a seguir manténdonos afastados, sin lugar a dúbida, pois tampouco vamos a buscar a confrontación, porque queremos que é un problema de todos, é un problema o cal
todas as administración temos que ser responsables en ese sentido, pois é o que pediríamos e o que seguíamos mantendo. Sempre que a premisa de que a responsabilidade dos danos por parte da Xunta limítase a responder polos desperfectos causados en especies cinexéticas procedentes de determinados terreos. Non en todos, eso di a lei. O tempo. Señor Fon, ten vostede a palabra. Gracias, presidenta. Señor López, esto no es una liorta política y no se puede plantear así. Es ciertamente un problema de toda Galicia, pero lo que no podemos estar discutiendo aquí, más allá de la oportunidad de los temas a tratar, es sobre las competencias que tiene cada administración. Es que por esta vía es absolutamente imposible. Entonces, que haya un gobierno que tiene el mismo presidente que hoy, que en el 2014 saque adelante un plan de control, de actuación y demás sobre este problema del que estamos hablando y anuncie una serie de medidas y no se haya hecho absolutamente nada en 5 años, ni en estos últimos, ni en los anteriores, bueno, pues alguien me lo tendrá, alguien nos lo tendrá que explicar. Entonces, claro que sí. Señor López, claro que esta es una moción en clave absolutamente partidista y en darle la patada al siguiente ministerio, al otro y al otro, porque yo lamento que no haya podido leer a lo mejor con detalle lo que nosotros hemos planteado, pero es que está clarísimo en relación con las competencias que tiene el Gobierno de Galicia. Y cuando decimos que instar a la Xunta de Galicia a que afonden las previsiones de la reciente Ley de Patrimonio Natural, esto es una obviedad, pero cuando decimos que la Xunta de Galicia determine con un estudio técnico-científico la densidad máxima de animales y que se haga un control de las medidas de control de esta población. Y cuando decimos que se incrementen las dotaciones económicas y que se proceda a la declaración de plaga, evidentemente, y un plan piloto, es que esto es lo que está demandando el sector. No me demonice al tema de uniones agrarias porque no son los únicos y esto tiene un amplio espectro social mucho más allá de lo que es una organización que es muy libre de hacer los planteamientos que quieran. Pero nosotros somos conscientes de que no solo le corresponde la competencia, sí, es del Xunta de Galicia. Y cuando usted habla de ámbito territorial, también está aquí en la moción. Y nosotros decimos que se debe de instar a los ministerios de Agricultura y Transición Ecológica dentro de la máxima colaboración institucional, fíjese lo que proponemos, a una conferencia, a la creación de una conferencia sectorial específica. Cuestiones que usted ha dicho están aquí recogidas e inclusive decimos que los ministerios de Agricultura y Transición realicen una campaña informativa sobre los riesgos de la peste porcina africana. En conclusión, nuestra enmienda de sustitución va orientada a lo que tiene que hacer cada uno de acuerdo con lo que le corresponde. Lo que ocurre es que, claro, si aquí la máxima va a ser altavoz del señor Núñez Feijóo y aquello que se quiere, sobre todo desde hace 1 año y 3 meses, que hagan los demás cuando le corresponde a uno, no. Nosotros vamos a votar en contra si usted no acepta la enmienda, pero que sepa el sector lo que proponemos porque se corresponde con lo que le corresponde a cada uno. Gracias, señor Fon. Ten 2 minutos para pechar o debate, se vostede o desexa. É obvio que se fora unha moción partidista, pois, desde logo que non lle pedíamos nada, pois, a administración que ten que ver con as nosas cores. Isto non é o caso. Aquí reitero que se poñen deberes a todos e cando se fala de competencia da Xunta tamén a Xunta, independentemente de que se poidan facer cousas, seguramente que habrá medidas que en breve se poñerán en marcha, pois fixo os deberes en moitas cuestións. Eu o que non desexaría é que non pasase o mesmo, por exemplo, que pasou en Castela León, por a non adopción de medidas. Por lo tanto, eu reitero, isto é unha cuestión moi seria, non é unha cuestión menor. E o tema da peste porcina africana non se trata de informacións, charlas, ni nada. É un tema no que hai que tomar medidas contundentes. Medidas contundentes que só pode tomar o que o Estado. É dicir, este é un tema que hai que tratar no conxunto do Estado porque Galicia, sin lugar a dúda, é unha das comunidades autónomas que máis afectada se pode ver, pero está Extremadura, está Cataluña. En elaboración do censo é clave elaborar
un censo no conxunto das comunidades, porque é imposible elaborar un censo circunscrito ao ámbito de Galicia cando o fluxo, repito, de xabarís, os cales percorren hasta 50 km ao día entre as comunidades autónomas de Asturias e Castela e León. Por lo tanto, eu lamento, a verdade, que iniciei este debate co firme convencemento, que, bueno, en base aos anteriores puntos das horas do día, onde todo estaba saindo a favor ou abstención, pois, bueno, teña ese convencemento que esta moción, que moitas veces que nos apartáramos das siglas políticas e que votaran a favor. Moitas gracias. Queda desvotada e votamos esta moción do Grupo Provincial do Partido Popular nos termos nos que foi presentada. Votos a favor, votos en contra. Queda rexeitada por 15 votos en contra e 11 a favor. No punto 9 non hai asuntos fora da orden do día, polo tanto non hai nada que tratar. Pasamos á parte de información e control. No punto 10, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de agosto do 19. Hai algunha observación? Queda o pleno enterado. No punto 11, dar conta das resolucións presidenciais. Algunha observación? Queda dada conta. E no punto 12, de rogos e preguntas. Algún rogo ou pregunta? Tenga palabras. Está. Ben, temos que formular tres preguntas. A primeira é relativa á estrada provincial 0307, Caroio Peso, entre os concellos de Cerdedo Cotobade e Alama, referida á mellora desta estrada. Os concellos puxemos os terreos á disposición en base a unha negociación coa Diputación de Pontevedra. A Xunta de Goberno da Diputación aprobou o proxecto técnico por un importe de máis de 900.000 euros, e a pregunta é que prazo manexa a Diputación para licitar ditas obras. No, unha en unha, por favor. Contestaremos por escrito esta pregunta de forma inmediata. Moi ben. A seguinte pregunta é relativa á piscina de Cambados. Señora Presidenta, a principios de setembro anunciouse a apertura da piscina municipal de Cambados para mediados deste mes. O mes está rematando e segue pechada e sen noticias de ningún tipo, mentre os usuarios levan xa 20 meses en poder utilizada. A pregunta é, cando van rematar as obras e se vai a reabrir a piscina municipal de Cambados? Todo o que ten que ver coa Deputación de Pontevedra está rematado. Esa pregunta ten que vostede facela no Concello de Cambados. Pensei que podería saberlo porque un convenio en base a Diputación de Pontevedra e o Concello para poder financiarlo. Non vou a tomar isto como unha segunda, como unha terceira pregunta. Esperemos, pero, que non, señor Cubela, vostede é alcalde, presidente de un municipio, de un goberno local. Sabe vostede que hai un principio básico da Constitución que é a autonomía local, e, polo tanto, como a Deputación de Pontevedra se vai a meter en cuestións que non lle corresponden á Deputación de Pontevedra? O que tiña era a obriga de poñer a disposición os recursos que estaban naquel convenio e facer o control de que as obras estaban rematadas. As obras que financiou a Deputación de Pontevedra están rematadas. Señor Cubela, todo o demais de datas de apertura e tal non ten nada que ver con nós, que nós non gobernamos Cambados nin temos ningunha piscina. Vale, má resposta. Última pregunta. Como sabe, é obrigatorio que nas convocatorias de procesos de programas de emprego se designe previamente nas súas bases o Tribunal Calificador. Temos que dicir que na aprobación do programa O teu primeiro emprego, aprobado por parte da Xunta de Goberno, nunca aparece a composición do Tribunal Calificador, os membros titulares e os suplentes. Como saben, esa circunstancia é susceptible de impugnación das bases se algún aspirante plantexase un recurso. Podería dar algunha resposta de por que non se designou a composición do Tribunal nestas bases, por favor? Lle contestarei por escrito, pero isto nada ten que ver con cuestións de función pública nin de contratación de empregados públicos. Como vostede sabe, é un plan de empregabilidade, pero en todo caso non se preocupe que lle contestaremos tamén, ademais, de forma inmediata. Se pode ser a principios de semana, porque hoxe non vai a ser posible, tendrá vostede resposta por escrito, claro que sí. E non habendo máis cuestións na orden do día, se levanta a sesión.